moitas gracias por acudir un día que sei que hai moitas convocatorias diversas. En todo caso, gracias tamén por ser a primeira vez que dou unha roda de prensa como secretario de Política Municipal despois do recente congreso. Creo que esta semana a financiación local ten tido un eco nos medios de comunicación necesariamente. Están ademais comenzando a elaborarse en todos os concellos de Galicia, os orzamentos municipais, con ritmos diversos e non sempre chegando a tempo para presentarlos cando corresponde, porque o mundo local é moi complexo, pero en todo caso é o momento de comenzar a falar destes temas e queremos aclarar a nosa posición, a posición do Partido Socialista de Galicia PSOE en relación con estas cuestións. Primeiro, sobre a elaboración dos orzamentos, dos minutos, criterios de presidir esta elaboración, e en segundo lugar sobre a cuestión concreta da financiación municipal ou financiación local. En relación coa elaboración dos orzamentos, dixen 2008, do ano 2009, hai que indicar que somos conscientes, como non podía ser de outra maneira, de que os concellos teñen autonomía para decidir o que consideren máis oportunos e que ademais hai que atender as circunstancias particulares de cada concello. Non se pode generalizar demasiado na medida en que unha grande cidade non ten demasiado que ver moitas veces con os pequenos concellos rurais, as súas necesidades e os criterios que deben presidir a elaboración dun orzamento público. Pero a pesar de todo, como grupo político creemos que trasladar aos cargos municipais, alcaldes, portavoces, concelleiros, etc., algúns criterios básicos non está de máis. Na medida en que hai un contexto económico diferente ao de anos anteriores, ao que todos somos conscientes, que provoca unha reducción das expectativas de ingresos municipais para o ano que ven, non tanto polas transferencias do Estado e da Comunidade Autónoma, que se iban medrar no ano 2009, pero sobre todo porque os ingresos municipais, como todos sabemos, son dependentes da coyuntura inmobiliaria, urbanística e inmobiliaria, están moi afectados pola inversión da coyuntura neste sector. Entón, vai haber un menor crecimento dos ingresos municipais, unha tendencia a un certo estancamento dos ingresos municipais, ao mesmo tempo que algúns servizos que soportan os concellos van a ser máis demandados justamente por esta nova situación económica. Tanto hai unha circunstancia diferente. E aí, debe haber unha reflexión do conxunto dos directivos municipais desde a nosa perspectiva, e así o trasladamos con 3 ou 4 criterios básicos. Primeiro, é necesario sempre, pero máis na actual situación, introducir criterios de austeridade e de rigor na confección dos presupostos. De austeridade e de rigor que, con independencia do rendimento económico que isto supone, esta austeridade supón reconocer a dificultade de moitas familias, de moitos cidadáns, e de cercanía aos seus problemas, e que os cargos públicos fan un labor de pedagogía social. Neste sentido, se coñecida que defendemos a conxelación salarial dos cargos políticos, non só dos alcaldes ou dos concelleiros con dedicación exclusiva, sino tamén dos cargos políticos que teñen os distintos concellos. E tamén é necesario introducir este mesmo criterio de austeridade e de conxelación nos gastos discrecionais que no ámbito estrictamente político teñen os concellos, que non é sagrado solos.
desde a dotación para grupos políticos municipais ou as dietas que se perciben por asistencia a distintos órganos da corporación, empresas municipais, un criterio xeral de austeridade e de rigor. En segundo lugar, seguramente máis importante en termos prácticos, este é o momento da máxima selección nas decisións de gasto. É necesario avaliar convenientemente cada decisión de gasto e optar por aquelas que son máis eficientes para os objetivos que desexamos. Tanto no momento da selección, da evaluación reflexiva e da toma de decisións priorizando aquilo que cumpre mellor os nosos objetivos. Os objetivos son de dos tipos. Primeiro, a atención aos gastos sociais, a atención ás necesidades sociais dos cidadáns. Os concellos prestan servicios sociais de proximidade e isto non debe descuidarse máxime nun momento de dificultades económicas. E en segundo lugar, os investimentos de carácter productivo que tamén fan os concellos. Nós non somos partidarios de unha conxelación xenérica do que se chama gasto corrente, porque no gasto corrente hai moitas cousas. Hai un gasto corrente de carácter social. Cando se financia atención a domicilio de persoas maiores, isto é gasto corrente, e iso posiblemente non deba conxelarse. Cando se pagan prestacións por desemprego, non concellos ou outras administracións, isto é gasto corrente, e isto non debe conxelarse. Se non debe conxelarse, o gasto corrente de carácter discrecional e que non atende necesidades sociais. E aí, xustamente, onde hai que actuar. E hai que actuar en outras cuestións como o ahorro enerxético ou unha promoción económica e o emprego na medida das posibilidades de cada administración municipal. Tamén nos parece moi importante trasladar aos cidadáns que non somos partidarios na actual situación de elevar os impostos, de elevar a presión fiscal. Creemos que non debe facerse. Non debe facerse porque en algúns sectores sociais, nos máis débiles, isto podría significar un agravamento das dificultades para chegar a final do mes. Vemos con satisfacción que os portavoces de outros grupos políticos se están aproximando a esta posición nosa. Recentemente, un portavoz municipal de unha cidade importante do sur de Galicia, do Partido Popular, defendía un criterio similar. Hai que lembrar que nas dúas últimas convocatorias electorais o máximo líder do Partido Popular de Galicia defendeu que os seus concellos nas dúas últimas, en 2 anos consecutivos, iban a baixar os impostos. Hasta hoxe non conocemos que se derivara nada desa promesa electoral repetida en 2 ocasións, e vemos que hoxe se están aproximando a unha posición, entendemos, como que nos defendimos tradicionalmente, que non elevar a presión fiscal. Isto é un criterio relevante que, en todo caso, debe conxugarse con melloras de eficiencia na recaudación impositiva. Hai que combatir o fraude fiscal. Isto non quere dicir que deban ser os concellos máis laxos no combate ao fraude, porque incluso en situacións de menores ingresos pode ser unha boa estrategia, nin que deban evitarse melloras no sistema fiscal local, ali onde é posible, en favor da equidade. O sistema fiscal pode evolucionar, pero sin incrementar a presión fiscal sobre os ciudadanos. E, por último, nesta primeira línea, creemos que é importante defender tamén que o recurso ao crédito, ao endeudamento por parte das entidades locais, de xeito moderado, é defendido polo Partido Socialista de Galicia. Nós non somos partidarios do déficit cero en calquer situación. Sempre defendimos que había que atender ao momento do ciclo para axustar o recurso ao crédito, e xustamente nas fases baixas do ciclo económico é cando isto se fai máis necesario para soster a actividade e para impulsar investimentos productivos que permitan modernizar a infraestructura municipal.